Aínda inmersos nos preparativos do Bacanito Fest, os organizadores deste novo festival programaron para esta mesma noite un acto promocional na Praza da Boqueira da Negral. Hoxe, o 16, veñen 2 días de Mallorca, estamos os de aquí de Boiro, Mateo Fajardo, vimos de Ribeira tamén eu máis Mateo Velleira. A parte de ser ao aire libre, tamén queremos darlle un pouco de axudas locales e tal, e vamos a facer despois a posfesta na Pousada. Tras este aperitivo, a mediados de xullo, os días 12 e 13, celebrarase o Bacanito Fest en Baliño. En cabeza de cartel vamos a ter a Alex Martini, a MVRK e Dumore, que son 2 DJs e un cantante do máis popular da escena actual española. E despois teremos outro cabeza de cartel que aínda presentaremos cara ao 16 de xuño, para manter un pouco tensión e ir presentando progresivamente. Estos estarán acompañados de outros grandes artistas da talla nacional, tal como Maki Álvarez, que é un DJ, Skichi, un gran produtor, acompañados tamén de DJs de toda Galicia, como Diego III, Esetenau, Enter e outros locales como Soto, Recho, que son cantantes de aquí da zona. O Concello colabora coa organización desta primeira edición que nace con vocación de continuidade. Estamos moi contentos de poder colaborar con esta nova iniciativa. Sempre digo que é verdad que despois hai que mantelo no tempo, pero tamén sabemos que se a administración non está colaborando ao lado da xente que quere poñer en valor a música, sea do estilo que sea, e non estamos apoiándoos, pois dificilmente poden empezar. As entradas xa están á venda e poden conseguirse a través das redes sociais oficiais do festival.